Ola, imos a elaborar e papar unha maravillosa pescada con hortalizas, calabacín en flor e espuma de pataca. Cando decidimos presentarnos a este certame, tiñamos tres objetivos claros. Primeiro, divertirnos. Segundo, reflexionar sobre o que comimos. Terceiro, facer un plato equilibrado, con 40% peixe, 40% verduras e 20% cereais e pataca. Así que, ¡imos a cociñar! Antes de empezar, hai que pensar. Elaboramos a lista de compra e imos mercar. Producto fresco e controlando os prezos. Limpamos as hortalizas e cunha mandolina cortamos a cebola moi finiña. Picamos unha cenoria e un calabacín. Colocamos nunha bandeixa sal e aceite e ao forno uns 20 minutos. Por outra banda, pelamos as patacas, picámola e introducimos nunha olla con auga e sal e cocémolas. Unha vez cocidas e un pouco de auga da cocción, aceite de oliva e un chorro de nata, triturámolas cunha batidora. A continuación, introducímola nun sifón con dúas caras. Rallamos o tomate, picamos o perixel e os axetes tenros. Nunha sartén con aceite dorámolos. Botamos o tomate e a sal e cando faga chop chop, botamos o perixel picado e apagamos. Cunha rodaxa de calabacín e masa de xaldre, fabricamos unhas flores. Introducímolas no forno 20 minutos. Limpamos a pescada, salpimentamos e introducímolas no forno, cando lle falten 10 ou 12 minutos para as hortalizas. Montaxe. Colocamos as hortalizas ao forno, en forma de cama. Encima, a pescada e por encima destas, os axetes con tomate. Acompañámolo co calabacín en flor, que lle dará a textura cruxente e un pouco de espuma de pataca. Lembrade! Amén!